Abrimos o porro en vertical e lavámolo para eliminar a terra que poida haber dentro. Encendemos a cociña e vertemos un chorro de aceite de oliva na tixola. Abrimos o porro á metade e picámolo co coitelo. Despois de picar o porro e de que o aceite estea ben quente, vertemos o porro picado na tixola. Baixámoslle un pouco o lume á cociña e imos movendo o porro coa espátula para que non se pegue. Lavamos os cogomelos, picámolos co coitelo e vertémolos na tixola co porro. Collemos 3 ovos e abrímolos nun vaso previamente antes de vertelos nunha cunca todos xuntos para comprobar que estean bos. Picamos un dente de allo e vertémolo na tixola na que estaban os cogomelos e o porro. Agora batemos os ovos sen esquecernos de remover de vez en cando o porro e os cogomelos. Botamos unha pizca de sal e pementa aos cogomelos e ao porro. Colamos o ovo para eliminar os grumos. Collemos a outra tixola e poñémola ao lume con un chorreño de aceite de oliva. Vertemos o ovo batido na tixola. Agardamos a que o ovo estea ben feito para poder verter os cogomelos e o porro. Botámoslle ao ovo batido unha pizca de sal e pementa. Agora collemos a tixola co cogomelo e co porro e vaciámola no ovo. Cando vexamos que o ovo estea ben feito, intentamos despegalo dun lado para doblalo cara ao outro. Unha vez dobrado o ovo, deixámolo na tixola ata que estea ben feito. Cando vexamos que está no punto, retirámolo para un plato. Cortamos os tomates á metade e pasámolos pola tixola un pouquiño. Retiramos os tomates da tixola e vertémolos nun vaso. Botámoslle unha pizca de sal e un chorriño de aceite de oliva. Vaciamos os tomates no plato onde estaba o ovo e colocámolos. Botamos un chorriño de vinagre de Módena en cada lado do ovo para acompañamento.